encontro de hoxe está centrado na ourivería dos Castros. Non é un proxecto que é unha investigación que leva tempo desenvolvéndose. Non me vou deter moito porque Lois contarános agora un pouco de que vai e sobre todo despois teremos unha mesa redonda na que poderemos participarán eles, todo o equipo do proxecto e logo poderedes participar vos. Simplemente presentarvos a Lois Armada, Xosé Lois Armada, é investigador Ramón y Cajal, actualmente está escrito no Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, ele é arqueólogo, bueno, como sabedes, tedes todos o currículum, non me vou deter en contarvos que son cada un deles, porque creo que o mellor é que deixemos tempo para o propio, para que nos conten o propio proxecto. Moitas grazas, Lois. Ola, boas tardes a todas e a todos. Queremos comezar expresando o noso agradecemento á sección de Patrimonio do Consello da Cultura Galega, en particular a nosa colega e amiga Rebeca Blanco, por ofrecernos este espazo para presentar algúns dos principais resultados das nosas investigacións en curso que levan xa, como ben dicía Rebeca, algúns anos de desenvolvemento. E a estructura que plantexamos para a xornada de hoxe é unha primeira intervención breve que eu farei para explicar ou para lembrar, que nunca está de máis, algunhas das características básicas diso que se coñece como ourivería castrexa ou ourivería dos Castros, e tamén resumir ou dar unhas breves pinceladas sobre o traballo desenvolvido ou que estamos a desenvolver ao respecto. Técnicas que empregamos, museos nos que traballamos, etc. E logo, a continuación, faremos unha pequena mesa redonda na que presentaremos un caso de estudo, eu creo que é o máis destacado dos que levamos desenvolto hasta ahora. E nese sentido, quero dicir que non será unha mesa redonda no sentido convencional, entendendo como tal un conxunto de opinións poliédricas e diversas en torno a un tema, senón en realidade unha sucesión de mini charlas que foi estructurado e pensado de maneira coherente e unitaria. E logo, a continuación, como dicía Rebeca, facemos un debate. Ben, a ourivería dos Castros é, como ben sabedes, unha das manifestacións máis salientables da arqueoloxía do noroeste peninsular. E non só iso, senón tamén unha das ouriverías máis destacadas da protohistoria do occidente europeo. Aí tedes representados algúns dos principais tipos. Coñecemos pois máis de 150 torques, algo máis de 50 arracadas e outros conxuntos ou de materiais pois menos abundantes, pero tamén moi significativos, como son brazaletes, diademas ou cintos, colgantes, aros de cabelo, colares ou gargantillas e, ademais, pois uns 100 lingotes ou tortas, lingotes plano-convexos ou tortas, que se empregaban seguramente para fabricar estes obxectos. É un conxunto de materiais que se ven abrangue moi probablemente toda a Idade do Ferro, amosa unha concentración significativa no que coñeceríamos ou no que se coñece como Segunda Idade do Ferro a partir do século IV antes da nosa era e, sobre todo, nos momentos avanzados desa Segunda Idade do Ferro e xa en contacto con Roma. A traxectoria da investigación sobre a ourivería dos Castros estivo marcada por unha serie de feitos significativos. En primeiro lugar, a que se coñece como a descontextualización desa ourivería. Moitos dos achádegos, como ben saberedes, pois son resultado de labores agrícolas ou de achádegos casuais, pero en boa medida de labores agrícolas de finais do século XIX, comezos do século XX, o cal pois xerou non só unhas historias moi singulares en torno a moitos destes achádegos, como é o caso que a continuación exporemos, senón tamén o que se entendía como unha ausencia de información de carácter cronolóxico e de carácter contextual que limitaba de maneira moi seria o avance da investigación. Como tamén veremos, creo que temos demostrado que aplicando uns protocolos de estudo e seguindo
pois unha metodoloxía determinada, é posible recobrar na maioría dos casos información contextual e sobre as vicisitudes deses materiais moi relevante. En segundo lugar, estaban as dificultades e seguen estando de acceso aos materiais en moitos casos, porque evidentemente traballar con ouro é, por razóns obvias, pois máis difícil que facelo con outros tipos de materiais arqueolóxicos máis abundantes, e estes dous factores, entre outros, motivaron que ao longo do tempo existise un predominio de achegas de carácter formal ou tipolóxico, non? É dicir, as múltiples tipoloxías que se teñen feito, por exemplo, en torno aos torques, en función da súa varela, dos seus terminais, pois son significativos a este respecto, non? Ata que punto este tipo de factores seguen existindo, demostra, por exemplo, este exemplo que temos aquí na fotografía da colección Seoane, ese conxunto de materiais que ingresou recentemente no Museo de Betanzos, sen ninguna froito dunha doación dun particular, e sen ninguna información de carácter contextual, nin sequera de procedencia, non? Fixemos un estudo de composición química que demostra unha composición moi semellante a un lote de materiais ingresados a comezos dos anos 70 no Museo Arqueolóxico Nacional, non? Unha composición de en torno a un 79-80% de ouro, 19-20% de prata e en torno a un 1% de cobre, non? E tamén existen semellanzas claras con ese lote de materiais en pezas como estas, tanto a nivel formal, o peso prácticamente idéntico e tamén a composición de dous anéis ou aros similares que se conservan neses lotes do Museo Arqueolóxico Nacional, no cal nos fala probablemente dun gran conxunto que foi en determinado momento dividido, como digo, parte do material ingresou no MAN nos anos 70, pero este permanecía, pois, digamos, sen saberse da súa existencia ata datas moi recentes, non? Dicir, ainda hoxe en día pois pode existir, este feito demóstranos que poden existir conxuntos salientables de materiais que non temos controlados ou que a investigación actual non coñece, non? Esa gran riqueza da ourivería do noroeste está, sen dúbida, relacionada en moi boa medida coa riqueza dos recursos auríferos do noroeste peninsular, que Roma comezou a explotar de maneira moi intensa e destacada, tan nada máis remata o proceso de conquista romana do noroeste, non? Aí temos o exemplo nesa imaxe ben coñecido das médulas. Aínda que, sen embargo, o procedimento de obtención de ouro máis, ou principal, ou seguramente único, que existía en época prerromana era o bateado de areas nos cauces dos ríos, non? Unha técnica de obtención de ouro que existiu prácticamente até os nosos días. Esa imaxe corresponde ás aureanas do río Sil, pero que xa no seu momento describe Estrabón nese texto que tedes aí e que, bueno, neste caso, sinto, está sen traducir, non? Pero que nos fala de que entre os ártabros dice que a terra florece de pepitas de prata, estaño e ouro branco, posto que está mesturado con prata, e que esta terra arrastraba nos ríos e as mulleres, excavando a cun sacho ou azada, lavábana en tamices trenzados sobre cuencos ou sobre cuncas, non? Xunto a este aspecto fundamental que decía a obtención de ouro en época prerromana no bateado de cauces fluviais, unha segunda característica fundamental da ourivería castrexa é a aliaxe con prata, non? A aliaxe con porcentaxes en moitos casos bastante significativas de prata. Este é o gráfico dun colega, de Marcos Martínón Torres, cos resultados analíticos da colección de ourivería prohistórica do Museo Provincial de Lugo, cuxa directora, de feito, nos acompaña esta tarde, e aquí o que poden ver é que a composición do material da Idade do Bronce ten unhas cantidades de prata que son os puntiños verdes, que varía entre o 10 e o 30%, e na Idade do Ferro, que son os materiais de cor vermello, comeza a darse unha aliaxe sistemática con prata, con porcentaxes que en moitos casos están no 40%, no 50% e no 60%, non? Este límite do 10% tamén nos indica, porque estamos falando de ouro sin aliar, da Idade do Bronce, que o ouro xeolóxico do noroeste peninsular pois contén de maneira natural
polo menos en torno a un 10% de prata, seguramente entre un 10 e un 20, 20 e pico, 30%, ¿no? Pero nunca baixa de ouro, digamos que se collemos unha pepita e a fundimos, nunca vai a baixar dese 10%, polo menos según indican estes resultados, que, como digo, están, neste caso, baseados no Museo Provincial, no material do Museo Provincial de Lugo, pero se ploteásemos a totalidade dos resultados analíticos disponibles na actualidade para o noroeste, que son máis de 400 análisis, os resultados serían prácticamente os mesmos, ¿no? É un traballo que temos en elaboración nestes momentos. Dende o punto de vista tecnolóxico, esa ourivería amosa unha combinación de técnicas que xa describe nos anos 50 Antonio Blanco Freijeiro, falando dunhas técnicas de traballo por deformación plástica de orixe continental e outras máis de orixe mediterráneo, filigrana, granulado, soldadura, e que Alicia Perea e Bárbara Brewster xa nun artigo do ano 2000 plantexan sistematizar en termos cronolóxicos, falando dunha orfebrería da primeira idade do ferro que estaría, isto é un plantexamento, por suposto, hipotético e non excluinte en termos diacrónicos, pero esa ourivería da primeira idade do ferro estaría caracterizada polo emprego de elementos macizos, é dicir, de terminais macizos nos torques, do emprego da cera perdida e da fundición adicional para a unión dos elementos estructurais, en concreto das varillas, cos terminais dos torques. Mentres que na segunda idade do ferro predominarían xa técnicas como a soldadura ou características como remates ocos nos torques e o emprego como técnicas decorativas da filigrana e o granulado. Outra característica esencial é a variabilidade tecnolóxica. É dicir, os ourives castrexos son, ou habitualmente, non digo son capaces, senón que fan, ademais, de maneira habitual, fabrican o mesmo tipo de pezas, fabrican e decoran o mesmo tipo de pezas con técnicas diferentes. É dicir, neste caso, e como logo explicaremos e explicará en detalle o meu compañeiro Óscar, as arracadas, por exemplo, do Tesouro de Recouso están decoradas nos planos laterais, nalgúns casos con bandas de filigrana e noutros con gránulos, non? E as arracadas son as mesmas dende un punto de vista formal. Isto xa fora identificado no seu día por Alicia Perea e Bárbara Brewster como un aspecto fundamental tamén nos torques con terminais angulares. Dende o punto de vista teórico e metodolóxico, aquí resumimos un pouco os pasos que adoitamos seguir nesta investigación, que se enmarca dentro desta línea de traballo coñecida como arqueoloxía do ouro, que no ámbito peninsular e en concreto en España, digamos que consolida e desenvolve Alicia Perea dende o Instituto de Historia do CSIC. Adoitamos levar a cabo unha documentación básica do material, entendendo como tal a documentación das características morfolóxicas e formais máis básicas, unha fase topográfica, normalmente con lupa binocular e documentando resultados con fotografía macro, intentando tamén abarcar todas as fases da biografía dos obxectos, é dicir, non só a tecnoloxía de fabricación, senón, por exemplo, todas as alteracións posteriores, incluso as de época contemporánea, e sobre esa base unha segunda fase arqueométrica empregando técnicas analíticas diversas. E, como decía, tamén un estudo contextual e das vicisitudes dos achádegos que en moitos casos ofrecen información e noticias moi relevantes. Nesta línea, Óscar García mais eu desenvolvemos uns primeiros traballos de maneira, digamos, puntual ou isolada, ou, por decirlo así, non apoiada en proxectos financiados, que se centrou, por exemplo, en pezas como Torques de Capelada, nas arracadas de Punta dos Prados en Castro Landín, un artigo que publicamos en colaboración con César Parcero, no estudo dos bronces con motivos de sacrificio, ou en unha revisión historiográfica da investigación arquemetallúrxica en Galicia, que fixemos tamén en colaboración con Beatriz Comendador. Sen embargo, dende o ano 2010 abrimos unha nova etapa, porque tamén fomos madurando como investigadores, incrementando a nosa capacidade de obter recursos a través de proxectos de investigación financiados en convocatorias públicas competitivas. O primeiro foi elevado por título, como poden ver aí, do Obradoiro ao Corpo, metal como expresión de poder na protohistoria do noroeste peninsular, entre os anos 2010 e 2012, un proxecto desenvolto dende o Incipit. O segundo foi un proxecto sobre depósitos metálicos do bronce final atlántico
que liderei con Marcos Martinón como Scientist in Charge no Instituto de Arqueoloxía de Londres, no que traballamos sobre todo depósitos de bronce, pero tamén fixemos algún estudo puntual de material de ouro, como esas pezas da colección Seoane ás que antes me refería. O proxecto actualmente vixente, financiado na convocatoria de proxectos de excelencia da Xunta de Galicia, que leva por título Innovación Tecnolóxica, Circulación do Metal e Artefactos Metálicos de Prestixio na Europa Atlántica, siglos XIII aún antes da nosa era, cunha vixencia dende o 2016 ao 2020, e un cuarto proxecto que temos nestes momentos solicitado, pendente de resolución á convocatoria de retos do Plan Nacional do Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, que leva por título Producción e Deposición Masiva de bronces plomados en la transición bronce final e edad del hierro de la Europa Atlántica. Isto quere decir que, aínda que aquí vimos a presentar, por necesidades de tempo, un aspecto concreto da nosa investigación, que é a ourivería dos castros, en realidade, esta línea, como poden comprobar aquí, abarca tamén outros tipos de materiais, fundamentalmente bronces e outros tipos de ámbitos xeográficos, ¿no? De diversos puntos da Europa Atlántica, ¿no? Son proxectos en todos eles nos que eu actuo como investigador principal, pero tamén cun equipo ou cun núcleo principal bastante consolidado, do que forman parte Óscar García, Ignacio Montero, Marcos Martinón, Raquel Vilasa e algunhas persoas máis, ¿no? As técnicas analíticas que empregamos, principalmente para o estudo da ourivería, no caso, por exemplo, dos bronces, cabería engadir os isótopos de plomo, son as análises de composición química mediante fluorescencia de rayos X portátil, o estudo microestructural e de composición química mediante microscopio electrónico de barrido con enerxías dispersivas de rayos X, análise de composición mediante microfluorescencia de rayos X, a datación mediante carbono 14 AMS e a caracterización dos recheos mediante microscopía electrónica, novamente, e pirólise combinada con cromatografía de gases e espectrometría de masas, que é un traballo que realizamos en colaboración con o noso colega Yuri Kal, ¿no? Aínda que varias destas técnicas están relacionadas coa caracterización da composición química dos obxectos, en realidade son técnicas complementarias, ¿no? E as preguntas, digamos, que nos plantexan unhas técnicas, pois intentámoslas complementar ou resolver coas outras, ¿no? O emprego destes equipos de análise de composición química, de espectrómetros de fluorescencia de rayos X portátiles, está abrindo un, non sei se un novo tempo, pero unha nova abanico de oportunidades, por dicirlo así, en nos estudos de patrimonio cultural en xeral, non só de obxectos metálicos, non? Pola posibilidade que ofrecen de levar os equipos aos propios museos, o cal no caso da ourivería é relevante, non? Porque é moi relevante porque, como saben, é difícil en moitos casos sacar, por razóns obvias de seguridade, os obxectos aos laboratorios, non? Estes equipos permiten traballar no museo, pero teñen tamén algúns problemas. Fundamentalmente, traballan sobre superficies planas, é dicir, necesitan unha xeometría de análise particular, que, e, polo tanto, non funcionan igual de ben pois en áreas que non son lisas ou xa directamente non permiten analizar zonas angulares, pechadas, como pode ser a zona de unión da varela do Torques co terminal, non? E tamén, outro factor ou característica que, en algúns casos, é limitadora é que o feixe está un pouco focalizado. Nos casos nos que traballamos cun feixe colimado, por exemplo, ten un área de análise de 3 milímetros. Isto significa que empezas con decoracións complexas e diminutas, como son moitas das de orfebrería castreña, en realidade estamos analizando varias cousas á vez, non? Podemos estar analizando un fío, uns gránulos, chapa de base, non? Por lo tanto, necesitamos técnicas que focalicen máis o punto de análise e, neste caso, traballamos, en segundo lugar, foi a segunda técnica que empregamos, co microscopio electrónico de barrido. Neste caso, levamos, por exemplo, varias arracadas do Tesouro de Recouso ao Servizo de Microscopía da Universidade de Santiago de Compostela, non? Aquí xa temos un punto de análise moito máis focalizado, combinados con imaxes a moitos aumentos e de gran calidade de microscopio electrónico, pero plantexa
como limitación importante que hai que trasladar as pezas fora do museo e tamén que a voltaxe de aceleración non é excesivamente alta e, polo tanto, en algúns casos, os resultados analíticos vense limitados por aspectos como a corrosión externa ou a suciedade, etc. A corrosión superficial, suciedade, etc. E iso nos levou a aplicar unha terceira técnica, xa en colaboración coa doutora Simona Escribano, que é a microfluorescencia de raios X, que nos permite, en primeiro lugar, un feixe de análise, unha zona de análise moi focalizada a través dunha lente policapilar, con áreas de análise de entorno, neste caso traballamos en torno a 70 micras, e o equipo, non sendo un espectrómetro portátil, ten unha portabilidade maior que permite instalar temporalmente o equipo no museo no que estemos traballando. Estos son os museos nos que levamos traballado hasta agora: Museo das Peregrinacións de Santiago, Arqueolóxico Provincial de Ourense, algunhas pezas conservadas na colección da Universidade de Santiago de Compostela, algún material pendente de depósito museo que estaba naqueles anos no INCIPIT, no Instituto de Ciencias do Patrimonio de CSIC, o Museo das Marías de Betanzos, Provincial de Lugo, o Museo Arqueolóxico Histórico de San Antón e o Museo do Castro de Viladonga. En este sentido, quero facer un recoñecemento moi especial a todos estes museos e institucións que se mencionan aquí, porque sen o seu apoio decidido esta investigación non sería posible, E temos que decir que, afortunadamente, dende a nosa línea de investigación, dos nosos proxectos, nos museos de Galicia, sempre atopamos unha excelente acollida e as facilidades que estaban nas mans destes profesionais que, en moitos casos, traballan en condicións difíciles, porque a realidade é que, pois os museos non son moitas veces unha prioridade para as administracións e para as políticas culturais deste país, pero a pesar desas dificultades, como digo, sempre nos ofreceron a mellor acollida, E, como digo, dende aquí o noso recoñecemento. E xunto a estes estudos, digamos, sobre pezas concretas, temos feito tamén algúns estudos iconográficos para intentar, digamos, perfilar as dimensións simbólicas, funcionais desa ourivería, Como, por exemplo, o que fixemos sobre a iconografía do Torques a través das estatuas de guerreiro, que nos demostran a importancia dese obxecto como adorno corporal das elites guerreiras, de todas as estatuas de guerreiro, máis de 30 que coñecemos no noroeste, moitas delas teñen a cabeza perdida, polo tanto non sabemos se levaban torques ou non, pero en todo caso só unha desas estatuas sabemos con seguridade que non tiña un torques, que esta de Capeludos. Outra dimensión dos torques ben apuntada por los bronces con motivos de sacrificio, onde este obxecto aparece seguramente cun carácter de obxecto sacro ou con alta carga simbólica en escenas de sacrificio de víctimas animais. Aquí temos algúns casos que publicamos Óscar García Maiseu nun artigo conxunto no ano 2003 e algúns materiais aparecidos posteriormente, e que se caracterizan, como digo, por representar estes torques asociados a elementos de sacrificio de víctimas animais, ofrecendo, polo tanto, unha segunda dimensión funcional ou simbólica para este obxecto que, ademais, poderíamos completar con representacións como esta da diadema de Moñes, no que o torques aparece nas mans deste xinete e o cal, ademais, permite ou otorga verosimilitud ou digamos, explica, esas boliñas que aparecen en moitos casos no interior dos terminais facendo unha función de axóuxere, e que cobra plena sentido se utilizamos o torques desta maneira, como un axóuxere ou sonaxeiro. Todo o cal nos apunta a que a ourivería castrexa, en realidade, as súas atribucións funcionais, digamos, que non eran tan sinxelas como poderíamos pensar e non debemos tentar velas en termos presentistas. En síntese, resumindo o que aquí dixen, obtención de ouro mediante bateado de placeres fluviais, aliaxes con cantidades significativas de prata, variabilidade tecnolóxica como unha característica esencial nesta ourivería, tanto en torques como en arracadas, un importante desenvolvemento na segunda idade do ferro e, en particular, a partir de comezos do século II antes da nosa era, é unha diversidade de usos e significados. Isto é o que quería plantexar nesta charla inicial e podemos dar paso, se vos parece, xa á mesa redonda sobre o Tesouro de Recouso. Graciñas.